Setién era algo fora do normal, que eu vío xa os adestramentos, o nivel de balón se iba a unha velocidade que, bueno, en certo modo tamén era por xogadores que tiñan ese pé que eran moi bons, pero que a verdade é que os adestramentos, as posesións despois repetidas noutros equipos e quizáis con máis nivel, pois non iba o balón igual. Entonces creo que hai que darlle a súa importancia a Setién no Lugo. Creo que foi primordial para que o Lugo crecera. No que a mí me respeta, creo que comigo sempre tivo un moi bo trato. Falaba moito contigo? Sí, ao final eu tamén tiña nesa época moi boa relación co seu fillo, xogábamos xuntos con Laro, e sí que era un adestrador que se preocupaba, que intentaba que melloraras, que lle gustaba que traballaras, que deras todo, e creo que iso o cumplía.